Só cando os elementos non axudan e o tempo non acompaña, temos que cortar a erva. Bueno, sarna con gusto non pica. Hai que preparar os xardíns. O facer o xardín estar... Pero se a erva está mollada, como que non apetece. Bueno, as máquinas non traballan tan ben. Claro. De todas formas, hai modos de evitar, bueno, pois ese rocío da primeira hora da mañá, si podemos esperar... A que hora? A que hora é boa? Bueno, a que hora deberíamos empezar a cortar? En xuño, xullo, esperamos a que pase ese rocío e unha vez que pase, pois podemos cortar. Pero tamén temos outras fórmulas, soplalo, por exemplo, con soplador, soplamos ese rocío. Dobre traballo. Doble traballo, sí. Ou non recoller, senón que facer o que dicíamos de triturado, mulching ou ese pulverizado. Porque cada canto habría que cortar o césped. Bueno, a ver, en Galicia, si chove, evidentemente, cada 15 días temos que cortar o césped. Veu época de calor, ora ven humedade, en 15 días hai que cortar o césped. Se o queremos ter aí pulido, unha vez á semana hai que cortar o césped. Carai. Falamos de céspedes particulares, vale? Sí. Outra cousa son os Cada canto traballos... dixeches? Unha vez á semana. Unha vez á semana. Se o queremos ter listo. E logo diste que usemos o soplador primeiro para secar o rocío e logo cortar a erva. Sí. Si queremos facelo ben. Pero Vicente, cando acabe de secar o rocío xa me doi o lombo, xa non podo coller a máquina. Falamos de céspedes de 500 metros, 600 metros, vale? Pero hai máquinas que traballan con húmedo, é dicir, sin problema, vale? Non van a recoller tan ben, esa é unha máquina que recolle, esta é unha máquina que non recolle, esta é unha máquina que tritura, que pulveriza. Entonces, isto traballa igual en húmedo, vai dar igual, vale? Canto máis alta esta erva e máis húmeda, peor vai a traballar. Entón, o que se vai facer é unha costra que queda encima do césped e esa costra pudre o céspede, non? E agora, quen teña o xardín abandonado, como no meu caso, que xa ten a erva deste alto, Sí. como lle metemos man aí? Porque Bueno, agora, con ese cortacésped xa non podemos. Con este cortacésped sí podemos sempre cando vayamos a alturas... As máquinas profesionales teñen moitas alturas de traballo, entonces, así de simple, subimos a altura de traballo, vale? Entón estaríamos cortando a unha altura de 10 centímetros, 12 A miña centímetros. erva está máis alta. Leva ben, Leva ben. sí. E despois dese primer corte, baixaríamos a Imos altura de baixando, traballo e pegamos outro corte. É dicir, podríamos cortala en dúas fases, vale? Unha máis alta e outra máis baixa, vale? Non obstante, hai outras máquinas que non son cortacéspede, que son motosegadoras, vale? Que fan ese traballo máis rústico, vale? Ou teríamos que facer cunha desbrozadora de man, vale? A rozadoira todavía. A rozadoira de man de Vou toda a chamar vida. na miña zona a máquina do lombo. A máquina do lombo, sí. Bueno, o mercado nos ofrece un montón de posibilidades e a elección vai en función do tamaño do tamaño do xardín que teñamos, si queremos recoller ou si queremos pulverizar, é moi amplo, é dicir, o mercado nos ofrece máquinas con tracción ou sin tracción, vale? Cando debemos ir á máquina con tracción? Pois cando temos un xardín de máis de 800 metros, ou cando temos un xardín con pendiente do máis de 10% de pendiente, Claro. xa debemos ir a tracción. O que Dicías non antes podemos que ir o lema é impulsando. non ser escravos do céspede, Sí, senón empregar a ferramenta adecuada. Como sabemos que un tractor que un cortacésped ten tracción? Bueno, aquí temos dúas pancas, vale? Este é o hombre morto de sempre, de tal maneira que en canto soltamos a máquina se apaga, ya este a tracción, vale? Se nós pulsamos a tracción e tiramos del, a máquina ves que non anda. Soltamos a tracción e anda, vale? Entonces sabemos que ten tracción traseira. Sí, sí. Hai máquinas con tracción traseira e tracción dianteira. A maior parte delas teñen tracción traseira, vale? Moitas destas recomendacións que nos das, Vicente, perdóame, é tamén para coidar a máquina, é dicir, sobre todo polas coitelas. Podémolas ver? Sí, vale. Unha cosa moi importante para ver as coitelas. Hacia que lado Cara ao dereito. descargamos o cortacésped? Cara lá, porque o carburador está aquí. Efectivamente, moi ben. É que a nivel maestro, Aquí está o filtro. E aquí está o escape deste lado. Non é que sexa mestre, Sempre é que xa me tumbamos... pasou. Ah, claro, porque se tumbamos o cortacésped hacia este lado, pasa... Pero a min o que me vendeu non me dixo nada. Ah. E entón aprendín a base de levalas. Vale. Tuve Pois, por outro lado, logo non me arrancaba. Non arrancaba, porque se enchumbou o cilindro por arriba, se enchumbou de aceite. Claro. Claro. Bueno, pois debemos sempre mirar onde ten o carburador. Filtro, vale? Filtro. E tumbar sempre Cara ao ao lado lado contrario do filtro, vale? Así non se enchumba, vale? Que estamos vendo aquí? Bueno, pois estamos vendo unha máquina cunha campana moi grande, vemos unhas coitelas, vale?
cunha forma determinada, de tal maneira que as coitelas lanzan a erva hacia arriba, fan un centrifugado da erva e depois lanzan outra vez para baixo. Aquí estáse conseguindo un micropulverizado da erva. Esa pequeniña que leva por dentro? Esta? Iso que é? No, pois non che podo decir. Para que? Non che podo aí, decir. Non sei, cuestión de diseño, non sei, estas dúas aletiñas, non sei. Cousa moi importante, cando saquemos as coitelas para afialas, temos que quitar sempre o capuchón da bujía. Porque cando nós facemos este movimento brusco, podemos chegar a encender a máquina. Carai. Porque esta é unha máquina que non ten embrague de cuchilla. Vale? É dicir, cando nos tiramos desto, estáse movendo a cuchilla. Entendo. Non ten embrague de cuchilla. E donde vale? se lle quita? Donde se lle quita a buxía? Sí. No motor aí terá a buxía, quitamos o capuchón. Vale. Ou o que facemos é o seguinte, collemos un tarugo, un pau, e atascamos aí para que isto non se mova, vale? Topeamos aí pero o mellor é sempre sacar o capuchón da bujía, porque en un movimento brusco da cuchilla podes encender a máquina. Vale? Carai, E quedamos en man ou sen brazo. E quedamos sin man, vale? Entonces, quitamos o tornillo este tornillo non é igual que o das desbrozadoras, o das desbrozadoras é un tornillo autoblocante, este non, este é un tornillo que afloxa e apreta como un tornillo normal. Sacaríamos a coitela, levámoslo ao taller e con unha rebarbadora e unha lixa de bastar, limamos a coitela, vale? Isto sería, pois, sempre que sea necesario, vale? Isto por un Seguridade lado. ante todo, sempre. Seguridade sempre ante todo, vale? E acordarse de tumbar sempre a máquina ao lado contrario do filtro, para que non se atore, vale? Estas máquinas veñen moi ben desde o punto de vista da seguridade, porque, mira, levan uns silent blocks aquí para evitar problemas cas vibracións, vale? Non nos debemos olvidar nunca dos EPIs, vale? Sempre usar uns guantes, unhas botas antiesbarantes e non está de máis sempre unhas gafiñas e, por suposto, sempre un protector auditivo, porque son máquinas que estarán marcando 96 decibelios. Sí, señor. Vale? Sempre nos dá todas as vale? indicacións para protexernos e facer os traballos perfectamente ben. Vicente Manso, moitísimas grazas, Vicente. Nada, a vos. Quedaron cosas por falar, como sempre. Moito, buf. Pero xa volverás. Para non variar. Claro que sí. Eu vou coller a máquina esta grande e marcho con ela para a Pois Costa nada, da Morte. non hai problema. Porque ali onde temos a movida en toda a Costa da Morte. Oxe, a mostra de encaixe. Logo temos a Semana Santa en Fisterra, temos a actividade no Castelo de Vimianzo, o Congro en Muxía, marchamos para lá. Grazas, e mañá outra vez aquí. Mañá seguimos en directo, no quen anda aí, que ven agora co Voltos co Prato. Chao, chao. Quen presenta?